E a música dos que suben ao Olimpo. El subiu por 5 veces. O que pasa que na nosa comunidade autónoma temos unha televisión que a portada hoxe activo o equipo de baloncesto. Home, se fora unha televisión nacional como a Televisión Española ou 4 que cubriu o evento, así como a Telecinco, non estaría mal. Agora, Gómez Nolla, galego, 5 veces, un hito histórico en todo o mundo, casi que o deixen para a última. Non sei nin como falaron del. Increíble, por eso estou super indignado. Aquí vai a miña homenaxe, e me imagino que a de moitos galegos e moita xente que non é de Galicia. Un home que é portada en todo o mundo, menos na súa terra. Pois vai por ti, amigo Gómez Nolla. Estivemos contigo en Pontevedra e voltaremos a estar moi pronto. Denel Fernández, unha aperta moi grande para ti e para a familia. Dende aquí, dende o Porriño. Denel Fernández como director del minuto 91. Apoia ante todos os galegos, os de aquí. Por eso que sempre tendrá para nós as portas abertas o grande Javier Nolla, superhome, super amigo. Noraboa, parabéns. Por certo, que se non hai casas comerciales, a galega non te emite. Eu sí, sin publicidade. Só para ti, Javier.